O noso grupo é un grupo veterano, levamos participando desde o ano 2000, somos os mesmos, a veces por algún ano ven máis xente e tal, pero o que é a base do grupo somos os mesmos, entón temos unha relación de amistad e pasámoslo moi ben na festa, pero xa antes da festa, non? Xa montando os días previos e demais. Durante a festa somos un grupo moi unido. Antes esa unión non era só no noso grupo, esa unión había en todos os grupos, non? Pero tanto romanos como castrexos. Tú ibas, por exemplo, de caseta en caseta, sin importarche se conocías ou non. Pero era unha relación eso de amistad simplemente por estar no campamento formando parte da festa. Entón tú metíaste en cualquier caseta a pedir pois unha copa de licor café, que era o típico, o bebo típico, ou a pedir o que fora, ou a botar unhas cantigas, ou a, non sei, a bromear ca xente. E facíalo con toda a confianza do mundo. Direche que fai como 3 ou 4 anos, unha noite que estábamos de broma, e entón decidimos pois invadir outras casetas, non? E a nosa sorpresa foi que chegamos a algunha caseta e se quedaron así mirando para nós que non sabían de que iba a historia, non? Se quedaron así quietos, eso antes non pasaba. A ver, o esquecemento é unha festa que se vive desde dentro, sin querer comparar, porque a festa aquí, festa con mayúsculas é o entroido, para min tamén. Eu son entroideira das que sale da mañá á noite disfrazada. Pero bueno, o esquecemento é distinto, como que temos outro sentimento. Eu vouche poñer un pequeno exemplo. No cruce do río, cando chega o momento do cruce do río, para min é unha sensación que eu creo que solamente non chorei un ano ou dous. Pois, bueno, por distintas circunstancias non me emocionei nese momento, non? Pero todos os anos, desde o primeiro ano no cruce do río, acórdome, o sea, que sempre nos recalcaba moitísimo, non suele facer calor e sol, nin se vos ocurra levar gafas de sol, basicamente non nos levábamos. Eu algunha vez de leválas así guardadas e telas que poñer correndo o risco de que me chamen a atención, porque eran unhos lagrimosos que me caían que hasta me daba como apuro, digo, pero bueno, a xente que vai pensar que a ti aquí chorando, non? Pero é a emoción que sentes, é difícil de describir, é difícil de describir. É como o culmen da festa, non? E despois de haber estado aquí 3 días compartindo, vivindo, cantando, bailando, pasando ben, pois é o culmen da festa e a min emocioname moito, me sigue emocionando. Bueno, o caldo da Toña é algo imprescindible. O caldo da Toña, quen non coñece o caldo da Toña, é que non participou nunca na festa. E se participa, é unha maneira de participar un pouco rara. O caldo da Toña é unha tradición que a Toña tamén é unha persona que participa desde o primeiro ano, co seu grupo, o Populus Galaecia, e eles cociñan, nós somos máis cómodos, nós encargamos a comida e que non la traigan, pero non. Toña e o seu grupo, eles cociñan. E un dos platos que fai Toña todos os anos é o caldo, que o fai moi rico. Entón a tradición é, despois de pasar toda a noite de farda, vaste a caseta da Toña, a Toña ten ali a súa pota de caldo quentiño e te tomas aquel caldo que te volve a revivir despois das papas previas de toda a noite. Entón esa é unha tradición que, bueno, que ten que seguir mentras Toña siga participando, eso está claro. Entón gustaríame que sí, que a xente xoven, que son os que teñen que tomar o noso relevo, pois que se involucrasen máis. De todas maneiras, vouche dicir, o último ano que se fixo, bueno, sin contar estes dous, o último ano antes da pandemia, había moitos grupos de xente xoven, que os vías, nese sentido, ben, quero decir, montaron unhas casetas preciosas, fixeron uns traxes, e estou me referindo máis á parte romana que á parte celta, porque aquí ese é outro problema da festa. A xente xoven asocia a parte castrexa cos xóvenes, non? E a parte romana cos que somos máis maiores, non? Para nada, non ten por que ser. Eu teño estado en outro tipo de festas deste estilo, justamente abunda moitísimo máis a xente xoven vestida de romana que a xente castrexa, ou polo menos están a par. Aquí non sempre se asociou e non ten por qué. Entón eu animaría, gustaríame que a xente xoven montasen grupos romanos, porque hai unha cousa moi clara, sin castrexos a festa pode salir máis ou menos, ben?
pero sin romanos non hai festa,